Da miña escrita velaí un outro anaco sobre a melancolía. Quen non é louco, quen está exento de melancolía, quen non devén máis ou menos afectado por ela? As enfermidades son un continuum, todas levamos na nosa propia constitución hereditaria gran parte das eivas que vemos manifestadas nos outros. A depresión sería actualmente a herdeira da melancolía, patina dun monumento do cal temos referencias ao longo de máis de 2000 anos. Certamente, cada época foi aportando a súa visión. A melancolía leva consigo tal carga de significados que traducen unha realidade tan complexa que soamente a través do tempo e as diferentes interpretacións poden ir aclarándonos os seus misterios. A historia da melancolía comeza cos gregos, melancolía, a bilis negra, que ia ser traducida ao latín posteriormente por melancolía. Heracles é un dos heróis melancólicos citado por Aristóteles. Os cristiáns, pola súa parte, aportan un novo modo de melancolía a través da vida dos anacoretas do deserto, a acedía, a quedía, que significa indiferenza ou tristura. Na Idade Media occidental, a tradición greca da melancolía e máis a tradición oriental da acedía son obxecto dun longo traballo de reflexión moral. No Renacemento, como continuación do movimento subxectivo propiciado pola Idade Media, a melancolía representa un home con xenio. É nesta época dourada que aparece a xenial obra de Alberto Durero, Melancolía I. O gravado sobre coiro Melancolía I de Alberto Durero, 1514, constituye a obra paradigmática da ilustración do temperamento melancólico. Móstranos unha muller triste e con alas, sentada e apoiada sobre o seu brazo, cunha mirada fixa rodeada por unha impresionante loucura de obxectos. Acompañada na súa soidade nocturna por un querubín, está totalmente entregada á súa meditación. A representación da melancolía, mesmamente dotada de as, provoca a través do seu propio corpo e da opulencia da súa roupa un efecto de presenza pensante, inmóvil, pero tamén indiferente. Na época romántica, o individuo marxinado socialmente prefire os recursos do imaginario en contraposición aos da razón. Os artistas románticos retoman certos caracteres da melancolía antiga. En 1764, Kant, nas súas observacións sobre o sentimento do fermoso e do sublime, retoma coa teoría aristotélica a ligazón entre xenio e melancolía. Freud, en 1915, compara a melancolía co duelo. As dúas patoloxías comportan unha depresión profundamente dolorosa, unha suspensión do interese do mundo exterior, a perda da capacidade de amar, a inhibición de calquera actividade. Melancolía I, a xenial obra de Durero, é definitivamente a dialéctica da victoria do espírito melancólico sobre o delirio e a morte.